E o 7. A configuración da radio. Para configurar a nosa radio, o primeiro que debemos facer é premer o botón de acendido da mesa, que se atopa na parte posterior desta. No noso caso, tal e como vemos na imaxe, hai dous botóns de acendido. Nós usaremos Power On. Phantom On soe mester cando se usan micrófonos de condensador. Comprobaremos que todo está funcionando vendo a luz vermella do Power, e neste caso o panel dos efectos aceso. Para comezar, imos regular o volume dos micrófonos. Subiremos os deslizadores das 4 primeiras canles un pouco por riba do valor 0. Estas 4 primeiras canles teñen compresores que fan que o seu volume sexa maior, polo que para ter igualado o volume da canle do micro número 5, subiremos o seu deslizador ao máximo. A continuación, configuraremos a ganancia e os compresores das 4 primeiras canles. Poremos os controladores da ganancia ás 3 en punto e os dos compresores ás 10 en punto. De novo, na canle 5, poremos o seu controlador de ganancia ao máximo. Agora, deberemos subir os deslizadores do volume xeral da mesa denominado Main Mix, tal e como vemos na imaxe, ata un pouco por riba do 0. O seguinte será o volume xeral dos auriculares, que o colocaremos ás 12 en punto. Faremos o mesmo cos volumes do distribuidor de auriculares, poñéndoos todos ás 12 en punto. Na canle 9-10, correspondente á da saída da música, poremos a súa ganancia ás 12 en punto. Empregaremos o deslizador subindo ou baixando segundo precisemos na grabación do noso programa, evitando sempre chegar ao máximo volume para non mancar os oídos. Lembremos que este será o único deslizador que moveremos habitualmente de xeito aleatorio, atendendo ás nosas necesidades. O resto dos volumes é recomendable mantelos fixos. Para iso, usaremos un pequeno truco caseiro coa cinta adhesiva transparente. Imos aló. Sacaremos as pezas dos deslizadores tirando delas para arriba e colocaremos dous pequenos cachos de cinta adhesiva na parte superior e na parte inferior do regulador. A continuación, colocaremos de novo a peza no seu lugar, de xeito que esta permaneza inamovible. Repetiremos esta operación con cada unha das canles de micro e tamén co volume xeral ou main mix. Segundo precisemos na nosa grabación, acenderemos ou apagaremos os micrófonos, premendo no botón de mute en cada unha das canles. Sería interesante empregar pegatinas de cores para asociar cada canle á cor do seu micro correspondente. Tamén identificaremos a canle de audio cunha pegatina que teña unha pequena nota musical. Independentemente do sistema operativo que teñamos, o noso ordenador recoñecerá a mesa de mesturas cos drivers USB audio codec. Con isto, xa estaría a nosa mesa lista para gravar. Sen embargo, se o que queremos é poñer música dende o noso ordenador, teremos que facer un pequeno cambio. Ímolo ver no ordenador da Caracola Radio do CEIP San Benito de Lérez. O sistema operativo deste ordenador é o Windows 10. Polo tanto, para configurar a saída de son do ordenador á mesa de mesturas, premeremos na icona do altofalante, tal e como vemos na imaxe. Por defecto, o sistema operativo colle os drivers da mesa para os altofalantes. Nós teremos que seleccionar a saída High Definition Audio, que é a que se corresponde co son que sae directamente dende o ordenador. Este cambio na configuración tan só debemos facer a primeira vez que conectamos a nosa mesa de mesturas. Así,
Xa poderemos poñer música dende o ordenador e gobernar o seu volume a través do deslizador da canle no B10. Noutros sistemas operativos, deberemos ir ás opcións de configuración de son e escoller o dispositivo de saída.